Eu son Pablo. E eu son Miguel. Vamos a facer un experimento sobre a extracción do ADN dos alimentos. Ora vamos a presentar os elementos que entran neste traballo. Para empezar, medio plátano. Despois, 120 ml de auga. Tamén incluiremos unha botelliña de alcohol de 96 grados, unha pizquiña de sal, unha culleradiña exata de zumo de piña e un deterxente. Tamén vamos a utilizar neste experimento unha batidora, un colador, un recipiente, unha culler pequena, un vaso e unha pinza ou horquilla. Ya. O primer paso é triturar o plátano. Para que se mezcle ben, xa vamos a engadir agora os 120 ml de auga. E unha pizquiña, bueno, agora un pouquinho máis, de sal. E seguimos movendo. E xa estaría triturado e mezclado. Agora o seguinte paso sería colar a mestura ata deixar unha cantidade apropiada para seguir facendo o experimento. Ya. Bueno, pois agora engadimos o deterxente. E removemos con cuidado de non formar espuma. Ya. Bueno, unha vez removido, deixamos reposalo 10 minutos. Xa pasaron os 10 minutos e agora o que temos que facer é pasar a mestura a un vaso que contén unha culleradiña de zumo de piña. E agora enganimos lentamente un alcohol de 96 grados ao vaso. Agora engadimos lentamente o alcohol de 96 grados ao vaso. Pois, como podemos ver aquí, o ADN, as fibras de ADN, se empezan a emerxer. Finalmente recollemos o ADN cunha pinza.
Con isto queda finalizado o experimento.